galegas e para todas as persoas, colectivos e organizacións implicados na defensa dos dereitos nacionais da Galicia, isto non implica que queremos sin facer nada. Por iso estamos hoxe aquí, no vello campo de Santa Isabel, para reclamar o pleno recoñecemento nacional das nosas eleccións, que levamos exixindo desde hai máis dunha década. Este ano voltaremos a sufrir a marginalidade que nos depara a antidemocrática legislación deportiva española, mas agora tamén evidenciará a existencia duns políticos